Proposta da Alcaldía sobre a adopción do acordo sobre a periodicidade das sesións do Pleno do Concello. O régimen de sesións do Pleno do Concello será a seguinte: o Pleno celebrará sesións ordinarias o último sobre de cada mes como habitual ás 20 horas. Se fora festivo, celebrarase o día anterior, sempre cando sexa hábil. Deberá ser convocado ao menos con 2 días hábiles de antelación. Esa súa celebración debendo estar os expedientes completos cos asuntos a tratar á disposición dos concelleiros no mesmo prazo. Non obstante, por causas justificadas, o alcalde poderá convocalo para o día distinto do fixado, comunicando esta circunstancia aos demais concelleiros. O pleno da corporación celebrará a sesión extraordinaria cando decida o presidente ou se decide ao menos a cuarta parte do número legal do pleno da corporación. Sen ningún concelleiro pode solicitar máis de 3 anualmente. O alcalde convocará o pleno nos 5 días seguintes á solicitura e a súa celebración non poderá demorarse moito máis de 15 días antes, desde que fora solicitado non poder incorporar o asunto á orden do día do pleno ordinario ou outro extraordinario, ou máis asuntos que non sexa autorizado expresamente. Os solicitantes da convocatoria, os plenos extraordinarios deberán celebrarse en día hábil, a partir das 20 horas, non sendo de media acordo distinto todos os portavoces. Se o presidente non convocase o pleno extraordinario solicitado polo número de concelleiros indicado dentro do plazo sinalado, quedará automáticamente convocado para o 10º día hábil siguiente ao día da constitución de dicho plazo. Ás 12 horas, o que será notificado polo secretario da corporación a todos os membros de este. As sesións ordinarias convocaránse ao menos con 2 días hábiles de antelación a gasas extraordinarias que teñan carácter urgente, caso que na convocatoria deberá ser ratificada polo pleno. En todos os casos, realizarase aos concelleiros a orden do día dos asuntos a tratar. Intervencións? Eu teño que pedir que retire este asunto do orden do día por innecesario, porque cando empecé vamos a ver, estou lendo o capítulo 3 do Regulamento Orgánico Municipal que nos traia a aprobación, que debe ser igual co que está en vigor e que regula, me parece, con precisión esas circunstancias que acaba de ler o señor alcalde. Non sei se é algo que lea o señor alcalde que non estea no reglamento. O reglamento, o que pasa é que a normativa local si se acordo expreso en esta legislatura sobre a periodicidade da sesión. Efectivamente, hai un traslado do reglamento. Máis intervencións? Aquí simplemente o que se está facendo o que se leva feito nestes últimos anos de convocar os plenos tal como establece e cumprir o reglamento e cumprir o lei. Como é o que levamos e explicaremos hoxe aquí exactamente os 10 puntos que ten a orden do día. Aquí cumplimos exactamente coa lei, cumplimos o establecido e, por lo tanto, vamos a continuar esta... Pasamos... Pasamos